O cribado desenvolveuse ao longo desta mañá entre as 9 e as 2 neste colexio do Cruceiro en Sanxenxo. O centro suma nestes momentos 24 positivos e ten unha aula pechada. Toda a comunidade educativa foi sometida ás probas PCR. O obxectivo, detectar posibles asintomáticos. Está levando a cabo un cribado para casi 300 persoas, entre alumnado, profesorado, personal de limpieza. Bueno, vai a facer a todo o mundo, non? Ali temos unha veintena de casos neste momento, esperemos que o cribado que non dé moitos positivos, pero estamos moi expectantes e preocupados a ver o que pasa, porque a situación non é nada boa e esperemos que hoxe con este cribado teñamos rápidos resultados, que sabedes que tardan ainda un par de días ou mellor, e que esperemos que non haxa moitos máis positivos, non? Pero é preocupante porque se vai facer un cribado a máis menos a 300 persoas. A situación tamén é complicada na gardería do Rebel, onde tamén se rexistran 2 positivos. Tamén temos 2 positivos na gardería, houve que pechar unha ala da gardería do Rebel en Vilalonga tamén, na zona de Vilalonga. Estamos moi preocupados, estamos falando coas autoridades sanitarias para que, actuar canto antes nos focos e que aparece algún gordo máis. O alcalde mesmo vería con bos ollos a posibilidade de que o Sergas decida facer un cribado masivo en Sanxenxo. Nos pedimoslle constantemente ás autoridades sanitarias que fagan todo o que poidan no concello, pero non somos solamente Sanxenxo, senón que hai concellos que tamén teñen outras situacións tamén moi delicadas, moi perigosas a nivel da salud. Mais alá do aspecto sanitario, o alcalde de Sanxenxo tamén está preocupado polo golpe para a economía local que supoñen as novas restricións. Martín indica que moitos establecementos do municipio están a pasar un momento crítico pola súa alta dependencia do turismo. Porque moita xente aquí vive de un negocio que é o turismo e ter todo pechado é moi preocupante tamén é, digamos, unha crise moi fuerte. A Policía Local de Sanxenxo, por certo, está a intensificar a vixilancia para que se cumpran as novas limitacións, en especial que ninguén entre ou saia de Sanxenxo sen causa xustificada. O alcalde aproveita ademais para pedirlles aos veciños que cumpran ao máximo todas as normas impostas pola Xunta.